Outro exemplo moi bo de lógica capitalista nos vínculos, con capitalismo todo se entende mellor, é eu que traballei con produtos financeiros, serían eses plans de inversión, non? Todo iso que campa, todo o que quedaba nos stories, no evento, no bar de moda, todo ese capital simbólico que gusta, iso é o interés variable. E logo ese capital afectivo real, non? Das persoas que estamos conectadas co humano, que nos gusta coidar, que nos gusta querer, todo iso é o interés fixo. Eu que traballei con iso, podo dicirvos que para invertir en produtos de interés variable hai que ser bastante rica, ¿sí? Hai que ter, porque hai que poder perder. É daquela. Isto se o levamos aos afectos, ti terías que ter un amor propio e unha autoestima de la hostia para poder entrar a ese mercado dos afectos e invertir nese interés variable. O interés variable, cando ganas moito, pero cando perdes moito. E se ti non tes suficiente, vas quedar na miseria emocional. O día que perdes, quedas na miseria emocional. Pero por experiencia vos digo que as persoas que teñen, non lles gusta o interés variable, téñenno porque non o arriscan, porque o coidan. E así as persoas que temos, tampouco nos gusta arriscalo. Gustanos moito o interés fixo. Ese afecto de verdade, ese coidado, esa presenza, ese estar tranquila. Non ter que regerte cada día a ver como están os mercados. A ver se me deron os bons días todo o mundo. Non me contestou. Mandei onte ás 9 e non me contestou, Eu tiña clientes destes, que se erguen pola mañá a ver como están os mercados. E o interesante é o interés fixo. Saber que ti mañá tes un apuro e ti te lo carto aí, sí? O interés fixo que ademais non ten un prazo longo, ti pódelo recuperar cando queres. Precisas unha estima, vale? Puxécheste enferma, tá aí. Podes botar man de lógica capitalista aplicada aos afectos. Porque neste mundo xa só entendemos con capitalismo. A verdade é que con capitalismo enténdese genial. Pois sería isto, máis ou menos.